Inda que sei que algún de vos non me credes, porque no debate dicen que era deportivista. Mirade, fixen mención a que era deportivista para que na Coruña non se entendera mal a crítica que lle ia facer o Deportivo, como a súa directiva amañou as contas mentre xeraba unha enorme débeda que representou unha enorme hipoteca para esa entidade, o mesmiño que está facendo Feijó con Galiza. Pero ademais, amigos e amigas, eu penso que en Vigo hai que ser do Celta, en Coruña hai que ser do Depor, en Santiago hai que ser do Compos, pero ante todo e por riba de todo, galegos. Mirade, mirade. E mañá o Celta, a Celeste, mañá o Celta ten que gañar o Madrid. E o domingo temos que gañar a Madrid votando BNG. Un último esforzo. As eleccións están abertas. Vanse decidir por un puñado de votos. Hai un descontento mayoritario co Partido Popular. Hai un desexo de cambio na nosa sociedade. E o primeiro en sabelo é o Partido Popular. Por iso intenta desmobilizar que os que queremos un cambio non acudamos a votar. Por iso intenta dividir o voto para reter no Parlamento unha maioría absoluta que xa non ten na sociedade. Perdeu a maioría na sociedade. Pero tede a seguridade de que se concentramos o voto nacionalista e de esquerdas no BNG, o Partido Popular ten as eleccións perdidas. Quero facer un chamamento especial á mocedade. Non fiquedes na casa, sodes o futuro de Galiza. Galiza non ten futuro sen vos. Hai que votar con B os que negan o voso dereito a vivir e traballar na vosa terra, os que vos ofrecen como saída unha maleta para gañarse a vida servindo copas en Londres. Hai que votar con V BNG. Pido desde aquí, desde esta tribuna, todo o voto as víctimas do Partido Popular, as mulleres, os parados, os asalariados, os autónomos, os comerciantes, os pequenos empresarios, os estafados polas participacións preferentes. O BNG non vos defraudará, tede seguridade, non se esquecerá de vos si dades a vosa confianza o BNG. Sumádevos o cambio real, sumádevos o Bloque Nacionalista Galego.